O Concello de Lousame retomou este ano a súa participación no proxecto europeo Actividades Interxeracionais do Voluntariado, tras un ano no que a pandemia impediu o seu funcionamento. Dúas voluntarias procedentes de Turquía, Ebru Karaka e Dilara Guben, colaborarán cos equipos da Oficina de Voluntariado e de Xuventude na organización de actividades de cultura, servizos sociais e deportes. Seleccionamos a dúas chicas de Turquía, Ebru Karaka e a Dilara Guben, a quen lles damos a benvenida, e van a estar con nós durante 8 meses e medio hasta o 17 de decembro. Como apenas saben español, as primeiras semanas son de formación, sobre todo formación en español, e pouco a pouco se van incorporando ás diferentes actividades. Estuveron colaborando en algunha actividade cultural, no Club de Xubilados, e pouco a pouco van empezando a traballar con nós. Trabajo en Consale de Lousame. Me gusta Galicia, me gusta Noia, me gusta Lousame. A alcaldesa Teresa Villaverde destacou a capacidade de adaptación destas dúas mozas e valorou a idoneidade do programa como unha oportunidade para coñecer outras culturas. Que están moi integradas xa, que levan aquí un tempo con nós e que sabedes que estamos no programa de Erasmus Plus fai xa uns anos, que está sendo sempre enriquecedor para nós, espero que para elas tamén, pero para nós está sendo coñecer a súa cultura, trasladarlle tamén, porque fan moitos traballos en diferentes áreas, en actividades culturais, en dinamización centro de día, acompañamento de maiores, porque hai, aparte deste voluntariado, hai todo o noso voluntariado e se integran tamén aí. Nós coñecemos a súa cultura, intentamos que elas coñezan tamén a nosa. A súa estancia en Lousame prolongarase ata o mes de decembro.